O Serpent era un cruceiro torpedeiro da Royal Navy, un barco de guerra inglés. Iba cara a África con 175 mariños e afundíose en Punta do Boi, en Camariñas. A causa do sinistro foi unha mala derrota, non tomaron rumbos, pensaban que estaban a 10 millas e encontráronse cas costas de Lase, tocaron uns baixos moi perigosos. Había unha deficiente señalización, o faro de Cabo Vilán era moi escaso, non era o actual, e o capitán non sondeou. Esas causas están explicitadas no Consello de Guerra que se lle fixo ao capitán. Morreron 172 persoas, salváronse 3. O cemiterio dos ingleses é un exemplo do apoio da xente de Camariñas e tamén da administración española da súa época aos náufragos de outras nacións.